Boas-vindas a un programa máis de Vivirmos no Mundo Finito, o espacio de Radio Cidadá realizado conxuntamente pola Asociación Ames Pos Petróleo e o Instituto Resiliencia e que faz parte das actividades oferecidas polo Centro de Saberes para a Sustentabilidade, recoñecido pola Universidade das Nacións Unidas. Un programa no que falamos dos diversos aspectos da emerxencia na que se está a adentrar a nosa civilización a causa do choque cos límites do planeta. Neste episodio, número 171, teremos o placer de conversar co autor de Las verdades incómodas de la transición energética, saído do prelo en setembro pasado na colección Antracit da editora Icaria. Mas antes de encentar a conversa, contarvos que hoxe facemos o programa Ramón Flores na coordinación e no micrófono e Belén Martínez nos controlos. Comezamos. O misterioso autor de Las verdades incómodas de la transición energética non é outro que o mesmísimo Manuel Casal Odeiro, razón pola que hoxe son eu a presentar o programa. Así que, sen máis delongas, podo dicer con toda a propiedade: benvido, Manuel, a este teu programa. Grazas, Ramón, pero bueno, menos. Non sou de todo o mundo. Escribir un libro non é cousa banal. Require un investimento importante de traballo intelectual e de tempo que poderías empregar en actividades máis lúdicas ou máis lucrativas. Que é o que te impeliu a escribir este libro? O terceiro en solitario, se non lembro mal. Bueno, teño que matizar que é o cuarto. O cuarto? Porque non sei se lembras que nos meus tempos de activismo cultural en Fillos de Galicia tivera aquel premio Galeguidade de Ensaio no 2003 e sacara o papel de internet na conservación da identidade dos galegos. Efectivamente. Aquele foi o primeiro. Estamos falando do Neolítico entre... Bueno, 2006. Éramos todos moito máis novos. Pero así, por contar un pouco a historia deste, que sí que é o terceiro desta temática que abordamos neste programa, pois cadrou que bueno, eu tiña a idea, non, de, sabes, desde hai moito tempo, é unha idea que como ben sabes, tentamos facer o posible neste programa para combater, que é a idea de resolver ou de aclarar conceptos que moitas veces se manexan dunha maneira non somente errada, senón perigosamente errada, porque conducen a políticas que deciden o noso futuro. E en concreto, pois, eu dábame de conta de que cada vez máis o concepto de transición enerxética xa se estaba virando como un lugar común, pero un lugar común que ninguén sabía realmente definir e que estaba sementando confusión tras confusión no debate social, político, mesmo técnico, non? Entón, pois, bueno, houve unha oportunidade que era unha convocatoria de subvencións do Ministerio de Cultura para a creación literaria e presentei esta idea, defendí a súa necesidade e tal, e, bueno, pois ese foi un pouco o cerne. Escribín, grazas a esa axuda, o texto que despois, pois, tivo a ben, pois, a editora Icaria, pois levar ao público en xeral, claro, que o que máis nos costa, non? Neste mundo da divulgación, chegar ás editoras, que sen ser moi grande Icaria, digamos que dentro do alternativo ten unha veteranía e ten un prestixio indudable. Relativamente coñecida, un pouco así, nicho. Entón, falando xa do libro, a que te referes por transición enerxética? Evidentemente, é unha mudanza de estado, mas cuáles son a grandes trazos o ponto de partida e o ponto de chegada? Ti dis que evidentemente, pero nesto da transición enerxética non hai nada evidente. Por eso foi tanto traballo escribir este libro, porque había que aclarar mesmo que carallo é isto dunha transición enerxética. Porque tampouco é mesmo unha transición ecolóxica, nin ecosocial. E gustaríame remitirme, seguro que coñeces ti un historiador francés, Jean-Baptiste Fressoz, que tamén dá moita guerra con isto da transición enerxética. E realmente el, pois, pon, eu penso, o dedo na chaga, non? Que realmente estamos a falar dun proceso de cambio tan enorme que mesmo cabería cualificalo dunha mudanza de civilización, non?
Es decir, sin embargo, pues di él que se nos está vendendo como unha simple mudanza de infraestructura enerxética. É dicir, por traducilo a cousas que podemos escoitar todos os días na prensa ou nos medios de comunicación ou no discurso político. Están nos dicindo que estamos utilizando os combustibles fósiles en demasía. Non sabemos tamén que porque teñen o problema de que son finitos e, por lo tanto, debemos abandonalos antes de que eles nos abandonen a nos. Pero están nos vendendo que simplemente con cambiar as infraestructuras, con cambiar gasolina por hidróxeno, de cambiar fontes de centrais térmicas por centrais de fotovoltaicas, etc., con cambiar esas infraestructuras xa está. É dicir, a transición sería, entón, en teoría, o paso dun modelo enerxético que está fundamentalmente baseado no petróleo, no carbón e no gas natural, cos engadidos da enerxía nuclear e das modernas renovables, etc., a un modelo no que non nos din se totalmente ou parcialmente, pero dan a entender que totalmente remataremos por abandonar todos estes combustibles finitos e remataremos por facelo todo exactamente igual que facemos agora, só que con enerxías chamadas renovables. Entón, eso é o que se chama normalmente transición enerxética, que é moi discutible. Bueno, todo o que facemos agora é máis. É máis, por suposto, sempre máis. Sempre que medrar. Ti ves factible esa transición enerxética, si, digamos... Esa, non. Esa non. Esa non, en primeiro lugar, porque tan sequera está claro que é. Entón, o que non está claro que é, como vas facer posible se non tan sequera tes claro que é. Pero esta transición enerxética que nos están a vender ou que nos están a contar, porque é toda unha narrativa, non? É toda unha narrativa alrededor disto, non? A descarbonización, as enerxías verdes, é todo como un conto, non? É como eses mitos complexos da antigüedade con personaxes bons, personaxes malos. Pois esta non penso que sexa posible, tal como analizo no libro da Mantos, que realmente saben dos científicos e científicas. En primeiro lugar, porque non hai tempo. Non hai tempo, nunca se fixo algo como isto, nunca se fixo realmente unha transición enerxética, como existe Fresós moitas veces. O único que fixemos ao longo da historia foron adicións enerxéticas. Nunca demos abandonado as... Hai distinto de frixo. Bueno, sí, é unha cuestión semántica. Houve transición enerxética, se pasou a utilizar moitísimo máis os combustibles fósiles, bueno, a depender fundamentalmente. Sí, efectivamente, se o consideras desde un punto de vista relativo... Frente a enerxías anteriormente utilizaban, que era a biomasa e a eólica. Claro, pero ti date de conta de que unha das premisas deste conto que nos venden da transición enerxética é que grazas á transición imos deixar de utilizar as enerxías anteriores. E iso é o que nunca sucedeu. Cando se empezou a utilizar o carbón, utilizouse máis biomasa que nunca. Cando se empezou a utilizar o petróleo, utilizouse máis carbón do que nunca. Entón, iso é bastante discutible que se poida facer agora. Tamén, como che decía, polo tempo, porque se require, hai un consenso bastante grande en torno a medio século, desde que empezas a cambiar esas infraestructuras ata que empeza a ser protagonista a nova enerxía, xa non digamos abandonar, a ser a principal enerxía. Pois adoita pasar medio século. E neste caso, eu penso que mesmo podería levar máis tempo. Outra cuestión fundamental é que non existen os materiais físicos, os minerais, moitos deles críticos, para estas enerxías, non? Porque todo isto está formado de decir, a enerxía renovable, o sol, o vento, queda todo como tan etéreo, pero non, para aproveitar todo eso necesitamos tarbelos eólicos, necesitamos unhas placas fotovoltaicas con unha complexidade de fabricación e de mineración de diversos elementos minerais moi complexa. E nunhas cantidades que, botando cifras, como reflito no libro, se botas cifras dos principais minerais, e que, se queres despois falamos deso, pois non dan as contas, non existen suficientes minerais. E tamén unha cuestión moi fundamental, para facer ese salto de unha enerxía protagonista, digamos, a principal enerxía que move unha sociedade, a outra nova, sempre se fixo cando a anterior estaba en pleno apoxeo, é dicir, cando pasamos da biomasa ao carbón, non había escasez de biomasa, a non ser puntualmente en algún lugar, que sí que poida motivar un pouco. Sí, que había, eso sí que se pode dicir, en onde comezou a revolución industrial, que foi no Reino Unido,
tiñan problemas de biomasa. Pero deron construído toda a infraestructura das máquinas de vapor grazas á madeira que tiñan. É dicir, porque ata que empezas a dispoñer dunha enerxía, Sí, pero precisaron moi pouca biomasa para empezar a extraer carbón e logo houve un... Pero según Fresós, simplemente coas traves para facer as galerías das minas de carbón xa se utilizou máis biomasa, máis madeira en Inglaterra do que nunca. Que para quentar as casas, é curioso, non? Ese tipo de datos. En calquera caso, agora o petróleo está en debalo, e o carbón e o gas natural prevese que devalen tamén en termos de enerxía neta, que ao final é o que vale, que devalen nas vindeiras décadas, cando nin tan sequera temos case, como quen di, comezado a desplegar as outras enerxías. Non hai máis que ver os tantos por cento de enerxía renovable que creo que non han superado ainda o 15% a nivel mundial. Ben, entón, tendo en conta o que estás dicindo, cal é, na tua opinión, a razón principal para facer esa transición enerxética? Por razóns ambientais, para evitar ou amortecer as mudanzas climáticas, por esgotamento das actuais fontes enerxéticas, por unha cuestión de seguranza ou de autonomía enerxética? Eu diría que por todo. Por todo. Sí. Non sabería priorizar unha cosa coa outra porque están todas interrelacionadas. O que me fai moita gracia é que seguramente nos están a vender que hai que facela polo clima, porque resulta máis fácil dicir eso que non que se está a esgotar. Eu empecé a darme de conta un pouco disto, aparte de coa legislación acerca do diésel, etcétera, que de repente parece que descubrimos que é supercanceríxeno cando se sabe desde hai décadas, pero todos sabemos que o diésel é dos primeiros derivados do petróleo que vai comezar a escasear. E faime moita gracia iso de que a Unión Europea pretenda ser neutral climáticamente para o 2050. E se ves as gráficas de como pretenden descender, a min chamoume moitísima atención porque coincidía prácticamente co descenso da enerxía neta dos combustibles fósiles que prevían os xeólogos. Entón, isto é como con toda da raposa e das uvas. É dicir, sabes que estás obrigado a facer unha cousa, pero en lugar de decir que a faz por esa razón, porque eso entra en colisión co mito do progreso, co capitalismo, etc., hai que dicir que é polo clima. Eu penso que hai moito deso, pero en calquera caso é certo que hai que facelo polo clima. Pareceme que lles das demasiado crédito. Eu penso que non saben moi ben por que están facendo. Bueno, algúns sí. E o que me chama a atención é que non se faga máis fincapé na cuestión de seguranza ou de autonomía enerxética. Se cadra agora empezase a facer, non? Agora que están todos en modo bélico. Sí, porque sí, agora están falando moito de poñerse a construir armas como tolos e non pensan con que enerxía se vai facer. Van a construir esas armas co petróleo e o gas rusos. Ou cos estadounidenses, porque parece que ningún dos dous está asegurado. Efectivamente. Se cada das catro é a menos clara a nivel político e a nivel social, pero seguramente debería poñerse sobre a mesa xa xunto coas outras, como che digo, están todas relacionadas. E por que pensas que vai tan lenta a transición enerxética? Por que seguimos a depender tanto dos combustibles fósiles? Bueno, en primeiro lugar, habería que ver como medimos esa transición, ¿no? Porque hai xente que mide simplemente el número de paneis fotovoltaicos ou o número de aeroxeradores. E mentras eso aumente, parece que estamos facendo a transición. Sí, ou simplemente algo un pouco mellor que a porcentaxe de enerxía. Claro, pero aí deberíamos. Pero aínda así, se non se ten en conta o total da enerxía... Claro, porque aí faise a típica trampa de considerar que a electricidade, como a electricidade renovable é importante, sobre todo eso sabémoslo ben en Galiza, pero ao mesmo tempo e seguimos dependendo dos combustibles fósiles que para sectores como o transporte, no que a electrificación é moi dubidosa, sobre todo cando falamos de grandes vehículos de transporte, é dicir, grandes trailers, grandes cargueiros, grandes avións, etc. E aí a transición brilla pola súa ausencia.
hai moitos prototipos, despois de que les falamos do tema aéreo, do tema marítimo, pero a ver, é que a civilización industrial está feita a medida do petróleo. Entón, nese sentido, non estamos cambiando absolutamente o modelo nin civilizatorio, nin de urbanismo, nin de consumo de alimentos, e todo eso sí que serían boas medicións de como vai a transición. Pero non, mentras o sigamos medindo porque estamos instalando X máis panéis, non, porque eso estáse sumando e síganse creando cada vez, queimando cada vez máis combustibles fósiles, moitos deles precisamente para construir eses mecanismos que chamamos renovables. Non, porque o silicio e todas esas fábricas onde se fai os paneis solares chineses, en China depende moitísimo do carbón para producir a electricidade coa que se fabrican estes paneis. Hai que recoñecer que China se está descarbonizando moito máis rápido do que tiñan pensado. Sí, bueno, eso tamén habería que matizarlo, pero sí, ata agora era así. Decirte, cando contabas que había X paneis solares máis, non mirabas a ver con que estaban feitos. Decir, non poñas nunha balanza, decir, a ver, canto carbón se consumiu para isto, e isto... É que tamén hai unha falacia moi grande con todo isto, que se pensa... Eu teño visto, por exemplo, nos libros de texto da miña filla, no instituto. É dicir, o que se lles transmite á sociedade e aos nosos rapaces e rapazas é que instalar un aeroxerador ou instalar un panel fotovoltaico axuda a combater o cambio climático. Parece que é un lugar común. Me parece que é como unha aberración negar eso. Pero como podemos combater o cambio climático? Solamente hai dúas maneiras. Unha é deixando de emitir carbono e outra é atrapando o carbono que está na atmosfera. E os paneis solares, que os saiba, non fan nada disso. Nin os aeroxeradores. É dicir, como moito poden sustituir outra maneira de producir enerxía que emita máis carbono, pero eles tamén emiten, non son limpos. É dicir, a única enerxía limpa é a que non se consume. E iso está fora do debate. Bueno, sí, non hai ninguna enerxía limpa. Eso, non todos teñen os seus custos, pero bueno, hai máis que teñen uns custos maiores que outros. Outra cousa é cal é a versatilidade dos distintos tipos de enerxía. Sí, claro. De eso podemos discutir todo o que queiras, pero que nos vendan que eso combate o cambio climático. A ver, combatir o cambio climático, xa te digo, deixar de emitir gases de efecto invernadero. É a única maneira. Ou capturar os que hai. Que eso, de momento, os seres humanos somos moi inútiles en facer iso. Os que mellor o sabe facer é o reino vegetal. Ben, eu penso que un dos problemas fundamentais de por que non se consigue reducir as emisións, sino polo momento siguen aumentando, é porque a actividade económica está íntimamente ligada ao consumo enerxético. Entón, como se pretende un aumento continuo da actividade económica, o tan louvado crecimento económico, pois é moi difícil que haxa que diminúa o consumo enerxético. Claro, eso sabemos encima eso porque sabemos botar algún número, pero díllelo aos políticos que pensan na maxia de que se poida seguir crecendo económicamente e ao mesmo tempo reducir as emisións. E que eso é como nadar e gardar a ropa ao mesmo tempo. Por lo menos dentro deste sistema económico, eso non se pode facer. Mentras sigamos empeñados en medrar, en que medre o PIB, entón, hai que poñerles diante da mesa, como sempre que podo fago, que prefires? Sobrevivir ou que medre o PIB? Que carallo é o PIB? É un construto absolutamente abstracto que se inventou despois da Segunda Guerra Mundial, que ni tan sequera era para acabou sendo, é dicir, por favor. É unha medida moi mala da riqueza dun país. Claro, porque teníamos lo que estar medindo en hasta que punto a xente vive ben. No, sí. Desde o momento que para calcular o PIB se teñen en conta a prostitución e as drogas, que quer que che diga? E a destrucción, as catástrofes eran moito PIB. Efectivamente. É un desastre. Sí, é terrible collalo por onde o collas, pero claro, é que agora están nos levando directamente ao precipicio. Entón, temos que parar e dicir, a ver, que estamos a facer? Se queremos facer unha transición, o primeiro que hai que facer é eliminar o PIB
que non quero dicir que non se siga medindo, igual ten algunha utilidade econométrica, quen di que non, pero desde logo non pode guiarnos a absolutamente todas as decisións económicas. Entón, claro, como se fai iso, como se lle pon o cascabel o gato, é complicado porque tens que tocar algo que está na base do sistema capitalista. Pero cada vez máis voces están dicindo que capitalismo e supervivencia é imposible. Se queremos abordar o clima, se queremos pasar a vivir das enerxías renovables, iso non casa co sistema actual capitalista. Que non quere decir, porque moitas veces a xente pregúntame nas charlas, entón que defendes o comunismo? Que defendes? Cal é o sistema alternativo? Digo, pois non sei, tan listos que somos os seres humanos, pensémolo entre todas e todos, non? Eu non teño que dicir cal é a alternativa, o que está claro é que este non, este levanos ao desastre. Ben, unha das características da transición enerxética que está mal definida, como ti decías, están os contornos moi pouco claros, pero unha das cousas que é máis clara é que leva a electrificación da economía. Falase moito de transporte eléctrico, mas tamén habería que considerar outros sectores como a industria, a pesca, a minería, a agricultura. Consideras factível electrificar cuestións, mesmo dentro do transporte, o transporte marítimo, o transporte aéreo, e ata que punto é posible electrificar cuestións como a agricultura ou a pesca? Xa, e efectivamente é un tema dos que se debería estar a falar. Neste programa, xa sabes, hai pouco estivemos falando con Manuel Santos do tema precisamente das enerxías que poden ser útiles para un futuro post-fósil ou post-combustibles fósiles dentro do transporte marítimo, e mencionaba o tema eléctrico que van probar nese barco experimental de Greenpeace, pero que en calquera caso xa recoñecen de partida que vai ser moi auxiliar. A utilización eléctrica, é dicir, o transporte marítimo eléctrico, ninguén o ve. Hai outras alternativas, temos a vela que funcionou durante séculos, temos incluso velas modernas que grazas a desenvolvementos da enxeñería son máis óptimas e tal, outros materiais e cada. Temos o hidróxeno, que para este caso concreto xa se leva tempo utilizando, por exemplo, en Islandia, e bueno, hai outras posibilidades básicas, pero basicamente eu diría que o que temos é que retornar a vela e aproveitar a vela. E despois o resto pode ser, digamos, servicios auxiliares. Desde logo, o que non vexo son os avións, os grandes avións eléctricos. Non o vexo. Os avións eléctricos existen desde hai máis de un século, é como os coches eléctricos, parece que estamos inventando aquí a repanocha, pero os avións eléctricos existen desde o principio da aeronáutica. O que pasa é que, claro, ti non podes elevar, en unha cuestión de física, non podes elevar determinados pesos coa forza que che dá unha batería eléctrica, porque entón acaba sendo máis pesada a propia batería. Entón eu penso que o futuro da aviación e do transporte aéreo pode estar máis nos dirixibles, nos vellos dirixibles que consumen, eu estive mirando algún dato, actualmente consumen un dirixible equivalente a un avión para a mesma carga, consume un 8% do combustible, incluso utilizando combustible fósil. O equivalente eléctrico gasta o 8%. Teñen, é dicir, son moi eficientes nese sentido. E as avionetas tamén poden ser eléctricas, pero se pasamos de aí a grandes avións de pasaxeiros ou grandes avións de carga, eso acabouse. Cando sacábamos o queroseno, eso acabouse. Basicamente, unha diminución radical do transporte aéreo. Sí, efectivamente, e haberá que pensar moi ben que transportamos e onde se temos que facer polo aire, ou é máis eficiente facelo polo mar, ou polos ríos, ou por tren, pero hai que repensar todo iso. E desde logo que decías da agricultura, a ver, na agricultura podes ter pequena maquinaria eléctrica, sí, pero non podes ter grande maquinaria eléctrica, e o que é máis importante, os fertilizantes, os plásticos, os plaguicidas, todo iso que se tira hoxe dos combustibles fósiles para a agricultura, non o podes sustituir. Sí que hai algunhas experiencias de fabricación de amoníaco a partir de electricidade, de empresas hidráulicas, etc., pero é moi limitado. A capacidade de eso é moi limitada, sobre todo cando imos precisar a electricidade para moitas cousas máis vitais.
para fertilizar sempre temos os excrementos animais, cousa que non nos sirve para mover un ordenador, por exemplo. Entón, a electricidade ten un papel moi importante no futuro, pero hai que mirar moi ben para que a usamos, porque é unha enerxía que ten unha transformidade que se chama moi alta. E na era Trump ten sentido seguir a falar de transición enerxética? Pois se cadra sí, se cadra máis que nunca, porque Queira non? Porque temos aí máis presente que nunca o imperialismo enerxético, as maniobras de intentar eliminar competidores polos recursos escasos, facerse con novos territorios que teñan combustibles fósiles, non? Porque non é casual que Canadá teña as áreas asfálticas, non? Si, que de repente lle parece atractivo. Bueno, que sempre tiveron aí esa cousa Estados Unidos e Canadá, pero bueno. O colonialismo verde, de ir buscar materias primas que Europa non ten. Pero a ti non te cheira extraño a obsesión de Trump con Groenlandia e que por outra parte sea negacionista climático? A mí me parece que realmente acredita nas mudanzas climáticas, pero é un optimista e dice isto vai ir todo ben, a Groenlandia se vai a desherar e nós vamos ali a pillar todo o que poidamos. Claro, a convertilo nun estado agrícola ou petroleiro, que teñen moito petróleo. Bueno, entre comillas. Sí, non, efectivamente, tamén o interese que ten en Ucrania, non? Directamente o primeiro que lle diría a Zelensky é quero as túas terras raras e o teu litio que nin tan sequera sabíamos atado agora que tiña, non? E de repente, caramba. O que se sabe que non ten moito. Bueno, pero algo ten. Sí, algo ten. Ainda que solamente sexa a produción agrícola, que é impresionante a produtividade agrícola de Ucrania. Sí, pero falta de producción agrícola nos Estados Unidos non ten tampouco. Bueno, de momento, pero quen sabe coa mudanza climática. Bueno, e agora, para despedir o programa, un tema musical escollido como non por Manuel, Little Lies, unha cantiga de Fleetwood Mac, aparecida no ano 1987 no álbum Tango in the Night. Bueno, unha última pregunta. Estas mentiriñas non terán algo a ver coa temática do libro? Pois efectivamente, porque por eso pensei na canción, porque un dos títulos que barallamos foi Las mentiras de la transición energética.